Aquí estamos celebrando o 18º aniversario desta festa. Esta festa nace no ano 2007 pois para poñer en valor a orixe mariñeira de Muxía. Muxía é un pueblo mariñeiro, de tradición mariñeira, e por tanto pois nace para poñer en valor esa identidade propia que temos de mar, e aquí pois como podedes ver todo o mundo que se achega pode disfrutar de todos eses produtos do mar, dos produtos mariñeiros, tamén de moita música galega, de moita esencia galega e sobre todo da nosa xente, non? Da xente muxiana que acolle maravillosamente ben a todo o mundo e que fai que a xente que marcha daqui marcha embriagada precisamente por ese espírito mariñeiro. O ambiente de festa é un ambiente moi familiar, onde hai moito ambiente festivo, pero é un ambiente moi tranquilo, onde a xente pode pasear, disfrutar, comer, beber, bailar, que é unha festa cunha identidade moi propia, moi distinta a calquera cousa que a xente poda encontrar en outros lugares. Podemos encontrar nos postos de gastronomía de todo tipo de produtos, por suposto de produtos do mar, pero tamén de produtos da horta e de produtos do agro, de carne, de todo tipo, moita artesanía galega, moi importante, o coiro, o metal, moita artesanía, e despois pois vamos a ter en total 14 grupos de folclóricos daqui de Galicia, a maioría deles daqui da nosa contorna, da nosa zona, que amenizan durante todo o tempo as calles desta feira. Temos actividades para nenos, hai zancudos, malabaristas, comezamos coa degustación gratuita de peixe espada e de rodaballo. Nosotros normalmente solemos tocar en fiestas de comidas, así donde haya así ambiente para pasarlo bien, para animar. Levamos unha sorpresa moi agradable ver tanta xente e como está tan ben organizado este tal. A Tomalobos Orquestra é un grupo, como dicía, grupo folk composto por dúas gaitas, dous acordeóns, unha guitarra, un tamboril, un bombo, e reivindicamos iso, a nosa cultura, a nosa lingua e a nosa música.